Falamos con o programa de entrevistas de Espazo Aberto. Hoxe estamos aquí para entrevistar a Juan Luis Laje, un actor nacido aquí, nas Neves, que actuará a súa propia comedia Parece que foi Schrödinger este domingo 8 no Auditorio Municipal. Contanos, como descubriches que querías ser actor e como e cando comezaches co teatro? Bueno, eu decidín que quería ser actor xa moi pequeno, pero pensei que non tiña moita saída, era algo que estaba aí por estar, pero ao final era o que me gustaba facer, entón, cando estaba xa no instituto, debía estar por terceiro ou cuarto xa, pois miña nai me levou a Porriño, a unha escola que se chama Xerpo, e fun por probar, porque eu non quería, non pensaba no teatro nese momento, nin nada, e ao facelo, pois encantoume, e ali quedei, xa van 12 anos ou 13 anos desde eso, así foi. Contanos, tes algunha gran inspiración? A verdade é que non. Con que te refires con iso? Con se me fixo en alguén? Sí. No, a verdade que non. Fíxome no que me fai sentir ben a min, o que quero contar. Non miro máis para dentro que para fora, nese sentido. Bueno, de todas as obras nas que actuaches, cal foi a túa favorita? Guau. Diría que a primeira que fixen eu, máis que porque sexa miña, por todo o traballo que levou e poder levala a cabo, que foi Chora Payaso, que a presentei en Madrid, despois a fixen en varios sitios aquí tamén. Eu creo que esa foi a millor non por calidade da obra, senón por ser a miña primeira obra que fixen todo, non sei, como un orgullo poder sacalo adiante. Ademais, ti fixeches algún monólogo, non? Fixen. Chora Payaso pode considerarse monólogo, e despois, parece que foi Schrödinger tamén, o que pasa é que está dividido en partes, pero estou eu todo o tempo. Despois fixen monólogos de comedia tamén, que estiven nun programa da tele que se chamaba Máis Retranca fai moitísimo tempo, e fixen ali monólogos tamén, curtiños. E como é estar tiso nun escenario? Pois, por unha parte, é unha liada, e por outra está moi guai, porque todo depende de ti. Entón, pois ti controlas os tempos, se te vas, sabes que te fuche, non comprometes a nadie, pero te o bonito do teatro é compartir. Entón, pois moitas veces fago cousas eu solo porque é o máis rápido e non dependo de ensaios nin de nada, eu fago na casa e fora, pero está ben que no teatro haya máis xente. Non sabemos se é moi longo o monólogo, pero foi moi difícil aprender todo o texto. Foi difícil, sí. Eu escribín eu, non é moi longo, o que pasa é que hai moitos personaxes e é complicado saber o que dice exactamente cada personaxe. Como escribín eu, sí que sei todo o que pasa, pero sabelo perfecto sí que custou. Ben, aparte do teatro, participas nalgún outro proxecto ou así? Pois, son profesor de teatro tamén, que estou dando clase en Pontareas, e actualmente, estamos en, non sei se coñecedes a Adrián González de Diaño, pois el é un director das Neves de Vide, que le vamos facendo tamén curtas toda a vida, e con el, pois, en o tema audiovisual, vamos facendo curtas, videoclips e cousas así, e de momento, pois, creo que non estou nada máis. Wow. A esta última obra que vas presentar o domingo é propia túa? Sí, é 100% miña. De momento teño dúas escritas, Chora Payaso e Parece que foi Schrödinger. Feitas, teño outra escrita, pero ainda sabe Dios pa cando, e son as miñas dúas primeiras obras. En solitario teño outras que non creo que salgan nunca. E como decidiches que querías escribir as túas propias obras? Porque a interpretación é un pouco complicada, conseguir traballo. Entón, se nadie che ven a buscar, pois tes que buscalo ti. Entón, pois foi máis nada por obligación de quero facer algo, é máis fácil crealo eu que esperar a ninguén. Por iso fun escribindo. Ademais, tes algún gran obxectivo para o futuro? Pois diría que non teño un gran obxectivo. Teño pequenas metas que vou facendo cada vez que estreno unha obra, pois é unha maravilla, ou que consigo un bolo, ou que... Porque estando eu solo, xa é complicado, estando con xente, estando eu solo, me parece máis complicado, entón non me poño grandes obxectivos. Onde chego e pareceme suficiente. Moi ben. E de que trata a túa última obra? Parece que foi Schrödinger, trata de 5 detectives que intentan descifrar un asesinato, pero cada detective pois vai deixando pistas que non estaban, entón confunden o seguinte, e ao final toda a realidade está alterada, nadie sabe moi ben o que pasou, ata que ao final pois pasa algo que nadie esperaba que pasara. Non conto máis. E de onde sacaches esta idea? Pois,
Eu con Chora Payaso, a miña primeira obra, pois fago varios personaxes no largo da obra, pero todos interpretados polo mismo, como se foran a visitalo. Entón mirei que o dos personaxes pois quedaba guai, a xente como que era un alivio cómico que estaba bastante guai. Non dixen, isto a xente lle gusta, a min non me gusta moito facelo, pois vou a facer unha obra que teña moitos personaxes e que poidan contar historias diferentes dentro da mesma, para que tampouco se faga unha cousa moi monótona. E pois foi saindo dai. Parece moi interesante. Ahora que vas facer este domingo, é a primeira vez que actúas ou xa fixeches antes? Esta é a primeira, é estrena. A ver que tal sale. Estás nervioso? Sí, claro. Sempre antes de cando estrenas algo, sempre hai nervios por todo, porque non sabes como vai a reaccionar o público, non sabes se vai haber algún fallo técnico, pode pasar calquer cousa porque nunca fixeche. Entón, sí, hai os nervios, se son moitos é malo, pero un pouco ten que haber. Ben, así damos fin a este programa de Espazo Aberto. Moitas gracias por falar con nós o día de hoxe. Animámosvos a todos a que acudades á obra este domingo 8 de febreiro e que apoyedes os próximos proxectos de Juan Luis Laje. Queres aportar algo máis? Moitas grazas a vos por invitarme, pareceme isto increíble e moitas grazas. Grazas a ti por vir. Espazo Aberto. O fío que nos une a través da palabra. Para máis programas de Espazo Aberto, visita as nosas redes.